Bueno, amigos, pues aquí o corpo tampouco é todo escarallado traballando. Vamos a ir tomar un café ou unha tapa ou algo porque hai que descansar polo convenio. Venga, seguirme. Continuación conmigo, vamos aquí. Muy buenos días. Hola, buenos días. ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? ¿Qué tal? Aquí ¿Cómo está estamos, usted? trabajando. Pues quería tomar un café mismamente, así para tomar algo. Y algo para mollarlle. Ando por aquí arreglando cousas, por aquí da xente, se ti necesitas tamén algo. Pois este non teño así nada para Non ten arreglar. nada. Todo correcto. Penso. Pues un cafeño, toma. Pues esta silla parece que quere coxear algo, Ai, sí? Sí, parece que algo. Móvese. Algo móvese, mira, fíjate. Pois, se ves que tal, mira aí, a ver. Pues vai ser dunha pata, Ui, pois. Se me permite, miramos, Mira que ten que arreglar, Todo sabe Dios, Voy a medir as Ten que patas arreglar. porque pode ser un problema. Vou buscar a tortilla mente, só. Colle tortilla. Pode ser un problema tamén da plaqueta. Ai, tamén pode ser. Ao mellor pode ser da plaqueta, co ser irregular, podemos meter un mazuco, ten máis recambio da plaqueta. Teño, ti fai o que veses. Pero non Prefiero sei, romper a plaqueta. Eu creo que é así, Pode ser así, vou a probar aquí un pouco máis ao medio. Proba aí a ver, ó. Aquí, mira, aquí non quere coxear, e aquí... Ves, parece que abanía máis. Pois, nada, Vamos a dalle aí o que medir veses. primeiro a cesta por seguridade. Tampouco nos vamos meter ao chollo sabendo que non hai problema, non é? No, ti mide aí a ver, Tampouco quero... Estou facendo horas de máis, que é a miña hora de parar, 70,5. Ves, aquí xa se pasa 2 milímetros polo menos esa dese lado. É máis larga. Pois ten que cerrarlle aí ou facer Hai que... Cerraremos un pouco, ao mellor, ou con unha liga. Unha liga para ligar, non? Unha lija, quero dicir. Unha lija. Unha lija. Pois tuvemos de suerte que trouxen ferramenta, Vas preparado, Aquí, hombre. mira, fíjate que a xente anda a lo loco e hai que traerlle esta cosa de seguridade por si acaso, Ti non sí é? que sabes, ti sí que sabes. Queres que te axude a cortar a tortilla con esto? Bueno, Isto parecía que era esta peza, vamos a quitar... Ui, déxame marcar pero marca ben, non vai ser que despois te peore. No, porque isto é un traballo de delicadeza, Vamos a marcar para que non equivocarse. Terei que axudarte. Non me que baila un pouco, fíjate como baila, ves? Sí, Vai ser móvese. desta pata, Esta pata facemos unha marquiña, para non cortar demasiado, vale? Se non é necesario cortar, non se corta. Está vendo a gallega, non? Moi ben. Home, por Dios. Axúdoche ou non? Non fai falta. Bueno, agárrate aquí a Agárrame banqueta. aquí un pouco. É túa, dalle cariño, é como cando alguén vai dar a luz, é darlle a man. Aí tal. Aí vai, parece que a serra é boa, Serra, cuidado, Serra é do millón que poda haber. Vou che dicir unha cousa. Hasta che estou facendo un favor que na taberna sempre houve serrín do lado de fora, non sabes? Hugo, ten razón, mi madre. Aquel Ahí se va. rin todo. E ó, Operación. Hai que intentar... Aí está, mira. moi ben, moi ben. Unha maravilla. Aí vai. Pois agora debería ir ao sitio, xa non ves? Ves? Pero como... Ah. Vai mellore. Debe ser a plaqueta, Nada, eu creo que é plaqueta, ahora é... Non é a plaqueta, agora é desto, É plaqueta. Pode ser. Pois vamos ter que quitar un anaquiño ás outras. Aguántame aí. Sí, aguanta. Porque agora paseime a pasar, si. E agora vas a ollo, Vamos xa? fazer un pouco a ollo porque máis ou menos, non é? Más ou menos, vale. A dura, A barra é boa, non? Porque tapa el cling, e joder, che rompo a vajilla do café. Aí vai. Epa! Pois pode ser que teña caída a plaqueta, Pode ser que teña caída a Pode plaqueta. ser, pode ser que sea a plaqueta. Ves? Non, está sentado. Bueno. Bueno. Cuéntame desta. No, é aluminio, isto non me vale para cerrar o aluminio. Ten que traer outra cousa, Vou unha ter desbarbadora ou... Podía traer a radial, pero... A radial ou a desbarbadora. Vamos a ver se ahora senta millón. Ves? Imos de mal en peor, eu Toruñán. Arre de Dios. Arredemos. O pode ser vimianzo que teña caída, non? Para este lado. O mellor é culpa do ayuntamiento, que ten así Tamén pode baixada ser, para este lado. Tamén pode ser, Arre de Dios. Pero vamos a facer unha cousa. Por non andar escarallando todo tampouco, Díxeme coller unha servilla. Isto tamén é tontería andar facendo mona, porque mira,
Falla así. Mira ahora. Ahí estás, ya no se mueve, ¿ves? Bueno, por lo menos... Vamos a tomar un café, viña. Ave de Dios. Ay, vai. Bueno, Pues nada, moi ben, pois xa está arreglada así. muchas gracias, Es Esto es gratis, Gracias a ti, é todo gratis. Esto es gratis. É unha maravilla. Hombre, si fuera por lo coste, imagínate, esto es un mínimo 400 euros, Ai, mínimo, O que te acabo de fazer. Mínimo, 400, 500. Vou botar un pouco de azúcar, vale? Bueno, pois toma un café, que te aproveite, que xa traballaste só. Non vou botar porque se non ven un médico e quítamo, así que vou non botar. Venga, salud, salud y suerte. Que te aproveite. Gracias. Así se trabaja, así se levanta España. Venga.